Ora, Por que te inspiraches na Fin do Mundo? na fin do mundo, porque hoxe en día tú sabes que non coñecemos Fisterra, que en latín significa o fin da terra, e coñecemos outros finisterres na Francia, aquí en Inglaterra tamén, pero pensei que era un tema moi sexy, vale? O fin do mundo está na Galicia, a división entre os vivos e os mortos. Pensei que era un tema moi atractivo, non? Sí. De todo o que aprendiches facendo este traballo, que foi o que máis te impactou? O que máis me impactou como galego foi viaxar a estes lugares, viaxar a Irlanda, viaxar a Escocia, viaxar a Bretaña francesa, e realmente ver como cando ti lles dis a eles: eu son galego, estou facendo este proxecto, a xente te quere axudar, todo o mundo ten moito interés e te acollen moi ben. Entón, penso que saí de Galicia, pero nunca saí de Galicia. Entón, foi o máis bonito de todo, foi que estive en 3 países diferentes, pero me sentí sempre no mesmo país. Entón, iso é importante. Última pregunta, que traballos tes pensado facer no futuro? Pois, algo relacionado con a migración. Como xa falei con vos, teño unha idea de ir buscar a Latinoamérica esa xeración que cruzou en barco o Atlántico para emigrar nos anos 40 e 50, facer como unha reportaxe sobre eles, as súas vidas, as súas familias, se tiveron éxito, se foi duro. Entón, sí, son proxectos un pouco ambiciosos, pero vamos a estar aí para adiante. Vale, moitas gracias.